Os populares entenden que o sentir ideolóxico en Ribeira é predominantemente de centro-dereita, representado nos concelleiros do PP e do PBBI, polo que anima a respectar a vontade cidadá, rexeitando pactos que cualifica de antinatura. En estes momentos hai dous grupos claramente de esquerdas e un grupo que, aínda que sea independiente, todos temos ideoloxías. A ideoloxía dos tres primeiros pois é unha ideoloxía de centro ou de dereita e, polo tanto, máis parecida á nosa, do Partido Popular e á miña persona, que a que poden ter cos outros dous grupos, non? Polo tanto, o desexable sería que se puderan entender con o Partido Popular e o desexable sería que non fixeran un pacto contra a natura, pero aí xa non son eu quen ten a disponibilidade deses pactos. Manuel Ruiz considera prioritaria a estabilidade no goberno de cara aos próximos 4 anos, polo que os populares están abertos ao diálogo con todos os grupos. A lei é moi clara, a lei di que se un non ten os 11 votos necesarios goberna a lista máis votada, pero eses 11 votos teñen que ser uns 11 votos para 4 anos, non tería sentido facer goberno a alguén con 5 votos e deixalo sin un apoio ou solo tendo apoios puntuales, porque iso é o que a lei prevé para quen ganou as eleccións, que é o Partido Popular, non? Que solo necesitaría un apoio de calqueira dos grupos, non? Non sería lóxico deixar a alguén con 5 escanos de alcalde sin ter un pacto de toda a legislatura. Eu entendo que eso non sería bo para a Ribeira, non? A espera de ver como avanzan as conversas, nada está decidido sobre a futura gobernabilidade dun dos concellos con máis peso en toda Galicia.